Que tal, saúdos? Pontevedra quere implantar o transporte a demanda neste mesmo mandato. Ampliamos de contado. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. O Concello de Pontevedra quere implantar o transporte a demanda ao longo do actual mandato. Para conseguilo, o goberno local vai encargar a elaboración dun software pioneiro. Ademais, contratará a unha empresa especializada a elaboración dun estudo completo e integral no que se analice a demanda existente e as posibilidades de explotación. O Concello de Pontevedra continúa traballando de cara á implantación do transporte a demanda. O Goberno Municipal mantivo esta mañá unha reunión técnica para avanzar en dúas liñas fundamentais. A primeira, a creación dun software pioneiro. A segunda, a elaboración dun estudo completo e integral sobre a demanda e a viabilidade deste servizo. Ese estudo vai ter, digamos, dúas partes. Por unha parte, un traballo de campo para estudar a demanda do transporte en Pontevedra, vale? Que demanda de transporte a demanda existe en Pontevedra, e por outra parte un estudo da viabilidade dese transporte en función dos datos que dese estudo de campo se extraian. Neste estudo realizaránse 2.500 enquisas, tanto a domicilio como nos posibles puntos de orixe e destino. O obxectivo é coñecer os percorridos máis demandados e concretar así as posibilidades de explotación do servizo. Este estudo que nos ten que dar é que tipo de vehículo precisamos para facer estes servizos. Vale? Parece razonável que isto se faga con vehículos, digamos, como os vehículos que utilizan os taxis. Vale? Pero, claro, ao mellor hai un emprendedor en Pontevedra que compra unha flota de 10 vehículos e se oferta dar este servizo. Por iso hai que facer unha análise moi exhaustiva da legislación e quen pode dar o servizo. Vale? Que tipo de vehículos, que percorridos, que legislación, é moi complexo. O Goberno Municipal anunciou que este estudo sairá a contratación as vindeiras semanas e contará cun prazo de 10 meses. Polo tanto, o obxectivo do Concello é que estea finalizado a principios de 2021, cumprindo así cos prazos previstos para que o transporte a demanda sexa unha realidade ao longo deste mandato. Los humanos solo utilizamos el 10% de nuestra capacidad cerebral. ¿Sabías que tras el estudio olvidamos más cosas las primeras 24 horas que los siguientes 30 días? ¿Te han explicado cómo funciona tu cerebro? ¿Con la frecuencia en que trabaja se duplica tu capacidad de memorización? ¿Qué harías si pudieses memorizar el doble de rápido? Decide tu éxito. Estudiar es fácil. Nosotros te enseñamos. Instituto de Neurociencia y Alto Rendimiento. Reserva tu plaza. Boas noticias para os veciños de Chancelas. Tras conseguir que a Xunta instalase un paso de peóns na PO 308, a Administración Autonómica asegurou nas últimas horas que vai reforzar aínda máis a seguridade viaria na zona. A Xunta vai instalar nos vindeiros días elementos de sinalización para advertir aos condutores do paso de peóns, unha demanda dos veciños da zona que parece que por fin se converterá en realidade. Ademais, a Administración Autonómica confirmou tamén que estas medidas se completarán a posteriori coas obras de mellora da seguridade viaria no treito entre Fontenla e Combarro. Cabe lembrar que nestes traballos se contempla a prolongación da senda peonil que se vai construir na marxe dereita entre Combarro e Samieira. Por outra banda, nas obras inclúese tamén a construción de dúas glorietas, unha no acceso ao porto de Combarro e outra en Fontenla, un proxecto que está previsto que remate este mesmo ano e no que o Executivo galego vai investir máis de 4 millóns de euros. O Concello de Pontevedra presenta un borrador da nova ordenanza de mobilidade. Nel incluíuse a limitación temporal para o uso das prazas de estacionamento reservadas a persoas con mobilidade reducida, unha medida que levantou xa as críticas da Asociación Amizade. O Concello de Pontevedra quere limitar o uso destas prazas de estacionamento, así quedou reflectido no borrador da nova ordenanza de mobilidade, unha medida rexeitada pola Asociación Amizade a considerar que vai en contra da integración social e da normalización deste colectivo. En certa maneira vai en contra do obxectivo que teñen as propias prazas, non? Que, favorecer o desplazamento de persoas con mobilidade reducida, mediante unha medida de discriminación positiva como son a reserva de plazas específicas para estas persoas, non? O feito de limitar o tempo de uso, ao final está condicionando que se poidan usar con certa normalidade e como as persoas realmente o necesitan, non? Dende a Asociación Amizade creen que o obxectivo principal desta medida é controlar o uso fraudulento destas tarxetas de estacionamento. Sen embargo, o colectivo pontevedrés defende que a mellor opción é a intensificación e o incremento das sancións.
Non só facer un maior control, senón que quede claro que cando alguén usa unha praza reservada de maneira fraudulenta, cando alguén usa coa tarxeta dun familiar que non vai usar esa praza nese momento que está usando esa tarxeta, pois que a sanción sea tan contundente como para que non se lle ocurra volver a facelo. Entón, desa maneira, a mellor, se a sanción son 200 euros e pagas rápido e pagas 100, pois haberá algún que mellor non lle preocupen esos 100 euros e lo vuelva a hacer. E o que se trata de que, ao mellor, aproveitando esta nova ordenanza, pois que as sancións se incrementen de tal maneira que a ninguén lle queden ganas de volver a facelo, non? Paulo Fontán remarca a importancia de tomar medidas que faciliten o estacionamento de vehículos de persoas con mobilidade reducida. E dentro destas medidas está tamén o deseño destas prazas, xa que algunhas delas non cumpren coas características axeitadas. A veces o que é o acceso dentro da propia praza a beira rúa, non, cunha pequena rampa, ou se carece da rampa en algún caso, ou a rampa ten unha pendiente excesiva en algún outro, ou as propias medidas de dimensións da praza non cumpren exactamente co que di a normativa en algún caso, non? Na maioría deles tamén, pois é que é certo que hai cuestións concretas que hai que mellorar, ou que se pon un volardo ao mesmo lado da praza, ou un banco que impide que a persoa poida facer a transferencia de acceso ao vehículo, este tipo de cousas, non? A Asociación Amizade manterá nas vindeiras semanas unha reunión co alcalde. Nela trasladará o rexeitamento a esta nova medida, co obxectivo de poder chegar a un acordo. José Portela Leirós, Rosario Álvarez, a Esdemga e a Fundación Amigos de Galicia. Eles son os 4 candidatos aos premios Cidade de Pontevedra. O procurador José Portela, así como a presidenta do Consello da Cultura Galega, Rosario Álvarez, optan o galardón na categoría individual. Pola súa banda, tanto a Fundación Amigos de Galicia como a Escola de Moda de Pontevedra son os candidatos da modalidade colectiva. Estes premios pretenden poñer en valor o traballo de diferentes persoas ou entidades da cidade. O xurado elixirá os gañadores das dúas categorías o vindeiro día 13 de xaneiro a 1 do mediodía. Unha vez seleccionados, os galardóns serán entregados no pleno extraordinario de honra que se vai celebrar o 20 de xaneiro. O alcalde de Pontevedra recibiu esta mañá a visita de Celia Cerviño. Tras un 2019 de récord, a tenista pontevedresa quere seguir traballando para converterse nunha referencia internacional. A moza de tan só 21 anos forma parte do club de tenis da cidade e loitará por situar a Pontevedra no máis alto deste deporte. Eu creo que non depende de onde entrenes, non depende de ter o mellor entrenador do mundo, depende do que ti queras facer e da calidade de traballo que ti poñas. E para min a cousa máis importante é ter ao meu redor xente que confía en mí ao 100%. Que eu estou xogando na pista, miro a Tosé, miro a Chipi, miro o meu preparador físico, a miña nutricionista e digo, é que teño todo, é que non hai nada que poda fallar. Por que non vais a ir desde Pontevedra e vais a ir desde Valencia? Non teño razóns. Pontevedra é onde vivo, teño a miña familia, teño todo. Por que irme a Valencia vai me dar un mellor rendimento? Non o creo. Celia Cerviño ascendeu 350 postos no ranking internacional no último ano, conseguindo chegar ata o 881 en individual e o 693 en dobres. No ano 2015, esta tenista pontevedresa tivo que viaxar aos Estados Unidos para empezar unha nova aventura. Sen embargo, en maio deste pasado ano, do 2019, decidiu volver á súa terra para continuar coa súa carreira profesional. Agora, 100% dedicado ao tenis, Celia está a preparar esta nova temporada. A primeira cita deste ano será o 20 deste mesmo mes en Mallorca, con 2 torneos consecutivos. E rematamos o tempo das noticias aquí en Canal Rías Baixas coa música de Lucía Pérez, unha das artistas que participará este venres na 23ª Gala Benéfica Síndrome de Down. O evento solidario está organizado pola Asociación Down Pontevedra Xuntos e volve a estar dirixido polo cantante Ángel Barri. A lucense Lucía Pérez estará acompañada de outros artistas e humoristas como é o caso de Isi, Marieta, Tania Fuejo ou Guillermo Castro. Os fondos recadados irán destinados a financiar os programas diarios da entidade. A cita é o venres, este venres, ás 8:30 serán no auditorio do Pazo da Cultura. As entradas poden mercarse na perfumería Tito de la Peña ou no local social da Asociación Down. O prezo é de 8 euros para adultos e de 5 pros nenos. Con esta música, con esta canción de Lucía Pérez, aproveitamos para despedirnos. Mañá aquí estaremos de volta con máis actualidade. Adeus.
poder sorrir. É preciso a chuvia para vivir. Penso que cumplir a vida sexa simplemente emprender a marcha e ir tocando frente, como pastor que camiña, levando a boiada, levando os días, co sorriso sempre.